E así, pois, Marcos, tengo unha guía turística moi... ao fío de todo isto, andan os fabricantes de GPS, agora que nomeabas os GPS, andan os fabricantes de GPS para o coche ou de uso persoal, andan coa mosca detrás da orella e con algo máis que moscas detrás da orella. Sí, de feito, con Google, ademais. Google lanzou en probas nos Estados Unidos un servizo que chaman Google Maps Navigation, que é un navegador GPS como os que temos comerciais no coche, pero de balde, sempre que teñas conexión a internet de un terminal móvil. O que pasa é que, claro, se de repente din que iso é de balde, a ver que venden os outros. E de feito, tanto Garmin como TomTom, que son os dos principais fabricantes de GPS, tan pronto Google anunciou un novo produto, baixaron un 20% na bolsa. Polo que vese que van ter que ter moito... que hai máis que moscas detrás da orella. Ten un detalle, que, lóxicamente, no coche integrado, é moi habitual ter un GPS, un móvil nunca vai ter unha pantalla tan grande, e cousas así, o sea, van ter o seu mercado igual. Sí, pero se eu teño un teléfono móvil destes de última xeración, inteligentes, entre comillas, porque inteligentes non son nin eu, quero dicir, para que quero comprar un aparato GPS de máis de 300 euros para ter no coche? Ademais, ten un detalle, que o que tes no móvil vale para distintos tipos de navegación. Vale para navegación de vehículo, para navegación persoal, ti podes cambiar os modos, e que non é o mesmo que che diga que tens que ir por esa rúa porque é dunha dirección, pero en cambio, cando vas a pé, as indicacións son totalmente distintas. E hai algún que incluso ten modos orientados a barcos, e outro tipo de cousas, para a xente que anda polas rías e demais, pois tamén ten as súas rutas, e poden aproveitar o GPS para que se... Sabes que dame bastante medo este dominio que Google ten de toda a información mundial, pero vamos, eso xa é unha teoría conspiranoica, que non ven o caso. Pero sí que, por exemplo, o Google Latitude, este do que falabas, de saber onde están os teus contactos, si podes meter na intimidade da xente. Ten o seu aquel, en canto a dereitos constitucionais. Hai cousas como o histórico que só está accesible para o propio usuario, non para os amigos. Porque senón... Todo o mundo controlaría todos os pasos que deu. E hai que ter moito cuidado tamén coas empresas, que así a xente tamén está un pouco mosqueada. Podese utilizar para publicidade non desexada. A empresa pode saber por onde andas, tamén se mete un pouquinho na intimidade da xente. Hoxe en día, as empresas poden saber onde están os seus traballadores co móvil da empresa, e iso tamén habería que regularlo un pouco. Hai casos nos que é totalmente lóxico, por exemplo, unha empresa de transportes. Claro, é que aparte é moi útil, quer dicir, saber onde están... Ti podes facer o tracking dun paquete e dicirche, pois o paquete está de camiño... Pero dun teléfono móvil que estás con el 24 horas, que lle interesa ao teu xefe, si estás... Pero para eso eu creo que está tamén a regulación de un mesmo, dicir, moito autocontrol, sinceramente. Apago, ahora xa non teñen por que saber onde estou. Pero por motivos profesionais, oye, pois imagínate que nos... Sí, que tes unha flota de coches e que mandas os coches a... Pero xa poñéndonos no caso do xornalismo, por exemplo, nos enviamos un equipo a non sei onde, non? Onde está fulanito? Home, pois está ben saber, oye, pois quédalle pouco, non sei que, van poder entrar, non van poder entrar. Home, ten a súa aplicación. Un momento, que temos aquí un SMS preguntando algo. Sobre Google, creo, ademais. A ver. Sí, di. Se me sacan unha foto deste servizo de Google e non quero, como reclamo? Simplemente contactando con Google, fanlle caso. Pero fan caso, en serio? Sí, de feito, esta mesma semana, co rollo do Google Street View, que sacaron moitas fotos novas, apareceu unha imaxe que se ve de repente. Vas nunha rúa e ves unha señora maior en bicicleta. Sí. Seguinte fotograma, a señora no chan. Xa. Seguinte fotograma, a señora na beira rúa rindo cos veciños de que era da bici. Pois, despois desa coña, claro, empezou a ver a xente que había por aí, pois a foto xusto da caída borrárona, e ti cando vas con Google Street View, de repente, pos a pantalla en negro. Cando a xente reclama, borran a imaxe. E de feito xa poñen, por defecto, en borroso o rostro, as caras, o que tamén ten a súa coña, porque ti ves de repente un cartel dun anuncio na rúa e tamén aparece borroso o cartel. Que é de publicidade, ou nun cartel dunha portada dunha película de cine, tamén está a cara emborronada. Pero iso, claro, non funciona ao 100%. Se alguén avisa, a foto corrixen. E que pasa cos erros? Porque o Google Maps ten aí algúns erros, Sí, ten erros. De toponimia, de... Iso hai que andarlles insistindo de Google, porque pouco a pouco van arranxando. Non fan tanto caso a iso como as reclamacións de particulares. Non, porque niso da toponimia normalmente é polo proveedor do servizo. O sea, é unha compañía que... Claro, eles contratan a xente que lles fai as fotos e que lles fai os mapas. Que lles contratan as fotos, outros os mapas, claro, iso habría que reclamar por unha parte da Teleatlas e outras compañías que levan todos os servizos. Por exemplo, o Lope da miña calle ten 3 ou 4 nomes distintos, segundo Google ten un, por exemplo, nas páxinas amarelas ten outro, na páxina do Concello ten outro. Algúns ten algunhas erratas de nome
con nomes galegos que se equivocan ao colocar o I e cosas así, e que dan nomes moi raros, porque en Santiago aparece a Rúa do Preguntorio. Sí. Fan así uns nomes raros, crean uns nomes que non saben moi ben onde saen, pero... Claro, eu que pensaba que eran o mellor os concellos os que facilitaban esa información. Non. Normalmente non é así. En Cataluña creo que sí, que para facer o Maps creo que utilizaron imaxes a convenios. Moitas veces cos concellos e todo consiguen información incluso das alturas dos edificios e do que das rúas, e así despois, cando nos vemos os mapas, podemos ver unha proxección 3D bastante chula. En cidades nas que contribúe a xente, no caso de Nova York, por exemplo, é alucinante porque un pode percorrer Nova York modelada en 3D como se estivera nun videoxogo. Parece Spiderman por aí saltando entre edificios. É realmente impresionante. E iso moito tamén é porque a xente contribúe dando esa información, porque nun principio, se non sabemos a altura dun edificio, pois non podemos calcular como facelo no mapa. E se a xente vai dando eses datos, moitas cidades teñen eses datos realizados porque teñen os seus propios modelos 3D, pero se se aplican despois a Google, toda a cidadanía pode acceder a esa información. Marcos, unha cousa máis, nada máis, que nos quedan 20 segundos para ir ás noticias. Como podemos acceder? Porque é unha visita recomendable, non? Podemos ir no navegador de internet a maps.google.es e logo aí vemos os mapas. Para acceder á vista de rúa, hai que fixarse que onde está a barra de zoom de aumentar, hai un macaquiño amarelo. Hai que pinchar sobre ese macaquiño e arrastralo nas rúas que aparecen marcadas en azul. Esas son as que podemos ver con vista en 360 grados. Non se pode ver en todos os sitios. Nas 7 cidades galegas non tampouco. Hai moitas rúas que as rúas principais das vilas, as que pasan por carreteras xerais e demais, esas normalmente están así. E bastante... O que chamou a atención foi precisamente que de repente prácticamente toda España fotografada. Foi impresionante. Sí, eu que sei, a miña casa sai. A miña non. A miña tampouco. Marcus, webmaster de Código Cero, revista de referencia de novas tecnoloxías. Graciñas. Grazas, Marcos. A vos.